ben, porque o imos pasar de medo. A bufé que sí. En que conto imos estar hoxe? Ten paciencia que xa o verás. Ei, queredes acompañarnos nunha nova aventura? Sí! Madriña, pareceme que aos nosos amigos lles gusta que nos metamos nos contos de fadas. Madia, leva por risa que dan as falcatruadas da meiga aborrecida. Ei, nenos, a ver unha cousiña. Quen son as vosas nenas preferidas? As tres gemelas! Así se fala! Non vos movades de aí que imos ter diversión a esgalla. A que esperamos? Vamos, aló. Vou correndo. As tres xemelgas, 3, 2, 1, máis unha meiga. De contos e historias ven a desfrutar. Se decides onde nos quedar. Cos contos de fadas sabemos centos de xogos descubrir. E se a meiga noxada está disposta a nos castigar a vir. 1, 2, 3, torea a meiga. Ven con nos, verás que feira. Lobos tras nos ogros, fadas boas tamén. E ata un mucho que vale por 100.